Imaxina un lugar co seu propio clima, onde o lobo ibérico atopa refuxio e ten unha das poboacións máis grandes da península Ibérica, onde todavía é posible escoitar na nosa terra a berrea do cervo no outono e onde o buitre leonado sobrevoa os ceos por encima de breixos e de turbeiras de cobertor. Non sei a ti, pero a mí non me parece o mellor sitio do mundo para plantar todos estes eólicos. Benvidos á Serra do Xistral, a terra das bestas. Máis que o fai calquera, a miña casa é miña, deixo a porta aberta. Un almanaque colgado na cociña, o tempo parou en 2012. Todo o que sinto sobra, vai pas galiñas, e ao quentarse tanto xa non sabe doce. E os meus dedos tan facendo brasa. Miña avoa di que rece, que pise coa dereita cando saia da casa e me santigue cando a porta se peche. E cando a porta se pecha o mundo sempre me come. E hai cabalos nas rúas e vacas nos bloques, feiras, romerías, ouro nos torques, pouca xente, demasiadas cores. Portas abertas, tendais coa roupa seca, ventás rotas nas casas baratas, nenos tristes cando acaban as festas, cando cambian a hora e cando volven as mantas. Aldeas desertas, lumes pola maleza, hortas na rúa e nubes densas, poscas que pintan portas cheas de letras, pecha a cidade de nebra, pecha. Pecha a cidade de nebra, pecha. Pecha a cidade de nebra, pecha. Atópome nas turbeiras do Xistral, un lugar único en Europa. Aquí, como vedes, este clima tan húmido e frío fai que o chan nunca se chegue a secar, creando así un ecosistema único e moi importante para a nosa terra. Hoxe, quero contarche por que nos cómpre tanto conservalo e protexelo. A Serra do Xistral é moito máis que néboa e vento. É un dos grandes pulmóns húmidos de Galicia. Un lugar onde a auga, o frío e o tempo se uniron para dar forma a un dos ecosistemas máis valiosos de Europa, as turbeiras de cobertor. Secou o cemento, eses muros vellos do centro cada vez fano todo máis pequeno. As turbeiras fórmanse en zonas altas e húmidas, onde a chuvia é constante e o chan permanece sempre empapado. Aquí, as plantas non se chegan a descompoñer por completo e co paso dos séculos van acumulando capa tras capa de materia orgánica. Así, lentamente, a montaña crea un manto esponxoso de turba, unha pel viva que respira ao ritmo da néboa. Jusqu'ici tout va bien. Aprender a berrar, a sentir, aprender a caer. Jusqu'ici tout va bien. Necesito ir polo camiño que sempre camiñei. Jusqu'ici tout va bien. Musgos e breixos, pequenos pero teimudos, van tecendo o que os científicos chaman ecosistemas higroturbosos, unha das formas de vida máis resistentes e antigas do noso planeta. Luces frías nos escaparates, toda unha vida xogando ao empate. Cada centímetro deste chan forma parte da nosa historia. Aquí gárdase o pasado da terra, máis de 10.000 anos de memoria silenciosa, un rexistro natural do clima, da chuvia e mesmo dos incendios que houbo hai milenios. Sempre sinto que estamos conectados. Pero o valor das turbeiras non é só o que lembran, senón o que fan. Son os grandes sumidoiros de carbono da nosa terra. Pecha fai que te vao, esta nebra pecha fai que te vao, que esta nebra pecha fai que te vao, esta nebra pecha. Segundo o IBADER, o sistema de turbeiras do Xistral garda máis de 8 millóns de toneladas de carbono, un dos maiores reservorios do suroeste europeo, un tesouro invisible que axuda a frear o quecemento global. Pecha fai que te vao, esta nebra pecha fai que te vao. É un laboratorio natural. Purifica a auga, regula o clima e, baixo a súa aparente quietude, é capaz de reter máis carbono do que un bosque podería gardar en séculos. As turbeiras de cobertor funcionan como unha enorme esponxa natural. Reteñen a auga durante meses e van liberando a pouco formando os primeiros regatos. Desta auga nacen ríos coma o Ouro, o Masma, o Sor, o Landro e mesmo o propio Eume. E cando esta auga baixa pola montaña e colle velocidade, estoupa en fervenzas tan impresionantes como esta do Escoural. Da vella San Antonio cos ollos pechados. Non teño medo da tormenta, quedo aquí parado. Este último chance non podo perdelo. Unha bala na recámara, un metal e un dedo. Soñei pupitres florecendo. Sempre durmo tarde e desperto cedo. Estou bailando co sonido dos disparos. Mentres todos berran seguirei calado. Que eu nacín donde me deixaron, nunha aldea rodeada de pedra cuberta de blanco. Apreto as mans polo que quero tanto. Fago unha cruz na fronte cando exhalo. E é ben sabido que onde hai auga, hai vida. E mesmo aquí, a pesar da presenza dos eólicos que ameazan este territorio único, a fauna segue resistindo e segue a contarnos historias. Historias como as das bestas do Xistral, cabalos libres, herdanza viva dunha cultura antiga que levan séculos medrando entre a néboa e o vento. Son animais duros, silenciosos, que coñecen esta serra mellor ca ninguén. Saben onde atopar o pasto, onde refuxiarse e como sobrevivir a un clima que non perdoa. Ver unha manada avanzar entre o breixo e lembrar que esta montaña segue a ser salvaxe e que a liberdade, aquí arriba, aínda galopa. E no mesmo lugar onde as bestas percorren os montes en liberdade, hai outra presenza máis esquiva que tamén habita esta serra, a do cervo, que agarda a chegada do outono para facer escoitar a súa voz. A berrea apenas se conserva en poucos lugares de Galicia, pero aquí aínda resoa un son de forza e vida que tenta seguir o seu camiño natural, nunha serra cada vez máis transformada polo ser humano. A natureza do Xistral fala alto, coa forza do vento e das criaturas que aínda resisten. Unha natureza que asemellaba calada por mor dos eólicos, pero que fala a través da presenza do noso maior depredador, o lobo ibérico, que eiquí, na Serra do Xistral, atopou un refuxio único, mantendo unha das poboacións máis importantes da península. Un gardián silencioso destes montes, esencial para o equilibrio e a vida salvaxe que aínda perdura. Mais nestes montes non todo é vida salvaxe. A presenza humana tamén forma parte desta paisaxe, mantendo os usos tradicionais da montaña. E quen sabe, entre as vacas que aparecen eiquí, igual mesmo se agocha a futura Miss Vaca Galega, ese concurso tan noso no que cada ano buscamos a vaca máis fermosa do país. Mais esta serra tamén garda silencios profundos, lugares onde a vida se move sen ser vista, porque aiquí, entre a herba e os musgos, algúns dos seus habitantes prefiren o anonimato. Vou polas árbores como barón rampante. Meu corazón é un after como dos rapantes. Miro pa atrás e vexo como era antes, sempre rodeado de xente brillante. E a súa existencia transcorre agochada, lonxe da mirada humana. E para descubrir este mundo discreto, Contamos cunhas aliadas excepcionais, as cámaras de fototrampeo, pequenas vixías que permanecen quietas día e noite, revelando escenas que doutro xeito quedarían para sempre no segredo desta serra. Grazas a elas, vemos ao raposo deslizarse como unha sombra, aos corzos atravesar as brañas con elegancia e a esquiva xeneta aparecer tan só un intre, como un espírito nocturno entre a néboa. En este mesmo lugar, pero en dous tempos diferentes, a vida escribe a súa propia historia. Pola noite, a xeneta percorre a rocha e deixa o seu rastro silencioso. E co amencer, a lontra detense, ulisca esas pegadas e marca de novo o terreo. É unha conversa sen palabras, un diálogo antigo entre especies que nunca se cruzan, pero que comparten o mesmo camiño. E esa conversa baixa coa auga, porque este río que nace nas alturas húmidas do Xistral leva con el todas estas historias, mentres descende entre vales e bosques, e así, quilómetro a quilómetro, a auga abandona a montaña ata chegar ao seu destino final, que é o mar. Así que decidín mergullarme nas augas da Mariña Lucense para amosar o tesouro que temos aquí agochado e documentar un pouco da súa biodiversidade. Entre a forza da auga apareceron estes pequenos farros, pequenos viaxeiros que resisten o empuxe do mar. Mentres trataba de rexistrar estas algas azuis, de súpito sorprendeume un sargo acastañado ou sargo real. Pra min, foi como atopar un shiny no océano, porque o habitual é ver exemplares moito máis claros. E non era o único tesouro, a paisaxe mariña estaba chea destas algas candelabro. En Galicia coñécense máis de 600 especies de algas mariñas e cada unha cumpre cun papel esencial no ecosistema. Cada mergullo na mariña lucense é diferente e cada encontro é un recordatorio da riqueza que se agocha nas augas galegas. E así, dende os cumios húmidos do Xistral ata o horizonte infinito do océano, esta é sempre a mesma auga, a mesma viaxe, a mesma vida. Nace aquí en silencio, nas turbeiras de cobertor, filtrándose entre os musgos milenarios, que se converte en regatos, en ríos, en fervenzas que laten como o corazón da terra e que rematan no mar, onde cada gota segue escribindo a historia eterna do planeta. Este fío invisible une montes, vales, aldeas e ecosistemas enteiros. É a columna vertebral da nosa paisaxe e a nosa cultura. Nada existe de maneira illada, todo está conectado pola auga. E se coidamos a súa orixe, protexemos o seu destino, porque defender as turbeiras do Xistral non é só preservar un lugar, é salvagardar unha rede de vida que sostén a Galicia enteira. Cada manantial, cada fervenza, cada río e cada onda comenzan eiquí, neste corazón húmido que latexa en silencio na serra do Xistral. Protexer estas turbeiras de cobertor é protexernos a nós mesmos, é garantir que esta viaxe da auga, a viaxe da vida, continúe para as xeracións que aínda non naceron. O Xistral fala e a súa auga lembra que todo comeza eiquí. No Pindo morre outro domingo. Meu amor, meu cariño, nacen flores por donde camiño. Saúde, natureza e vida salvaxe. Peito ferido, pero olvideime como un catío. Aínda que non durma contigo, todas as noites durmo contigo. Deixo teu lado todo vacío, cambio a almohada pa sentir frío meu. Dios! Uf, que frísimo fai, eh? Ah! Atópome xa. Uf. Uf. Ah. Vale, vámonos. Dios. Atópome nas turbeiras do... Agora? Sí, estamos. <laughs> Pillando tierra desta. Vente, vente. Sí. Acción. Atópome nas turbeiras do Xistral, un lugar único en Europa. E aquí, como vedes, este clima tan extremo fai que o chan. Atópome nas turbeiras do Xistral. Aquí, como vedes, o clima tan extremo, o vento e o frío fan que o chan nunca se chegue a secar.